Hoxe en Ata Cociña damos unha volta ao polo de Curral sen recorrer os clásicos asadores de polos. É certo que o arroz lavado engorda menos, e para que demo íamos lavalo o arroz? A resposta a túas preguntas polo prezo dunha. Ofrecemos vos un completo manual de uso do pan e preparamos un cóctel que mestura o doce e o amargo, como a vida mesma. Comezamos, pasade ata a cociña. Hola amigos, aquí me tedes adiantando un poquinho de traballo para o noso prato de hoxe. Vou poñer esta potiña ao lume, xa vos explicarei despois en que consiste o prato. Queredes coñecer o desafío de hoxe? Pois imos a coñecelo. Ten o noso correo, envíanolo Darío, desde Cambados, e el contanos que pensa que todo o mundo ten unha receita original para preparar o polo. Todos menos el. Nin o chilindrón, nin o curry, nin a cervexa, nin siquera o coren. El non pasa de aquilo, como nos dice el, de meterlle un limón nas entrañas e metelo ao forno, por dicilo con finura. Darío dinos que está farto de non poder achegar a súa receita cada vez que o resto da xente fala da súa maneira de preparar o polo. E pídenos axuda para dar unha receita original. Ben, Darío, pois o prato que te plantexo hoxe é un polo con salsa de soya e unha veluté de allo. Xa veredes que, inda que o nome parece así un poquinho complicado, é a cousa máis fácil do mundo. Con que vamos a arrancar? Vamos a arrancar preparando un caldiño co polo. Bueno, xa veredes que aquí teño un polo de Curral xa aviado, o sea, quitelle as peitugas, quitelle os zancos e quitelle as alas, Coquea a parte central, o que son o que recolle as vísceras e todas as costelas e tal, vamos a arrancar un caldo. Entonces simplemente empezamos desde auga fría coa peza de polo, lóxicamente ben limpa e viscerada, e vamos a engadir unha cenoria e un allo porro. E aquí podedes utilizar pois un pouco as hortalizas que a vos os pareza, non? Antes de meterlle aquí uns cortiños, vou a preparar outra potiña na que vamos a fritir o polo. Xa vos teño dito que se temos unha frixideira, pois perfecto. Se non, eu sempre gústame máis utilizar este tipo de potas porque son máis altas e corremos menos riscos de queimarnos. Entón, vamos a botarlle aceite de oliva suave. Vamos a facer unha gran fritura. Temos que ter polo menos pois 2-3 dedos de altura no aceite, non? Damoslle xa lume que vaya quentando. E por este lado retomamos. Temos a carcasa do polo, temos aquí este allo porro que simplemente con darlle un par de cortes para que se desfaga é máis que suficiente. En este caso eu nin lle vou engadir aceite. De feito xa veredes que cando vai cocendo pois a propia graxa do polo vai a subir hacia arriba, hacia a superficie. Unha cenoria, tamén cortada máis ou menos en cuartos. E aquí, como vos decía, pois se queredes engadirlle pois unhos champiñóns, unha ramiña de perexil, que de feito eu vou a poñer, calquera outra hortaliza, cebola, tomate, incluso se lle adoita poñer algún destos fondos, non habería ningún tipo de problema. Vamos a poñerlle unha tapiña. E por outro lado temos o polo. Bueno, eu falaba vos da salsa de soya. En que momento ya vamos a integrar? Moitas veces, ou a maioría das veces, o que facemos é aderezar o polo antes de fritilo. Hai veces que é recomendable e hai outras que non. Se nos agora o que faríamos sería xuntalo xa con esa salsa de soya, un poquinho de allo, sal, etc. O fritilo moi posiblemente nos collería un ton demasiado dourado, porque precisamente a salsa de soya queimaría se o allo, etc. Entón, o que fago é simplemente salpimentalo de primeiras, fritilo, e despois é cando llevamos a engadir esa salsa, vámoslo deixar un pouquiño macerar para que colla todos esos sabores. Entón, xa vos digo, un pouquiño de sal por todas as súas caras e un pouquiño de pementa de molinillo. Movémoslo un pouquiño por un lado e polo outro. Ben, temos o caldo arrincado e isto que xa nos está collendo un pouco de calor. Mentre nos colle un pouco máis de temperatura, aquí o que vamos a facer é ese adobo do que eu vos falaba, non? Entón, como vos decía, despois da fritura. Bueno, comentarvos da salsa de soya, un dos condimentos culinarios máis antigos, é de procedencia chinesa, e falase que, pois, a finais da dinastía Zhou empezou a aparecer. Ben, xa temos o aceite bastante quente, entonces imos a selar o polo, os dous zanquiños e as dúas alas. Con as peitugas xa vos comentarei un poquinho máis adiante que non as vamos a facer en gran fritura, o que vamos a facer é marcalas na grella, de acordo? E aquí o que vamos a facer é cortarlle un pouquiño de perexil. Vamos a coller só as folliñas e, como vos digo sempre, facemos unha boliña co perexil. Vamos a apartar isto de aquí con telo de cerámica e tentamos cortalo dunha pasada.
introducimos. Entonces, o que faréis será, cando o polo xa este ben dourado, sacalo e pasalo por esta salsa de soya. Mentras queda rematando de fritir o noso polo, imos o que hai de certo de hoxe. Hola Dani, bons días. Mira, teño unha amiga que me dixo que o arroz, se se lava, que non engorda. Eu quería saber se iso é certo ou non. Moitas gracias. Realmente esta práctica de lavar o arroz é unha práctica que se adoita facer na hostelería profesional, porque realmente todos sabemos que o arroz ten un punto de cocción bastante exquisito, é dicir, no momento que está ao punto, pois se sigue quente, se sigue na propia tixola, unha pota no que o teñamos cociñado, pois o gran rompe e o gran estrágase. Por eso o que se fai é lavalo debaixo do grifo para enfrialo e cortarlle a cocción, como xa vos teño falado con determinado tipo de xéneros. Pero é completamente falso que lavando o arroz faga que engorde menos. Vamos a ver, que lle quitamos cando lavamos o arroz? Quitámoslle, por un lado, o almidón, que é prácticamente todo o componente en hidratos de carbono que tenga o arroz, tamén parte das vitaminas hidrosolubles e certos minerais. Entonces, isto non fai para nada que engorde menos, pero o que si fai é que lle reducimos o aporte, sobre todo nutricional e energético, que realmente é o importante do arroz. Vedes, ahora xa temos o que é o polo douradiño terminado no aceite, completamente frito, e o que facemos é imbibilo desta salsiña de soya con perexil. O que podemos facer é telo pois aquí a mau e de cando en vez irlle dando unha voltiña para que se vaya empapando. Isto vai a facer que a pel colla moitísimo deste sabor e xa veredes que lle dá un toque a soya ao polo tremendo. Bueno, isto retirámolo xa. E agora o que vamos a facer é arrancar a veluteda da que vos falaba antes. Entón, arrancámola nunha potiña e conto vos un pouquiño pois, da veluté. Bueno, realmente, a veluté xa va de saber que ten moitísimas similitudes no seu arranque cunha bexamel. Entón, a veluté ven sendo como unha bexamel para entendernos, pero que sustituímos o leite por algún caldo, neste caso, caldo de polo. Por eso vai ser unha veluté de polo. E para que sexa tamén unha veluté de allo, pois o que vamos a facer é neste propio aceite, que se o comparamos cunha bexamel sería a manteiga que teríamos derretida, pois vamos a filetealo. Non fai falta que fagades filetes demasiado pequenos, porque senón doraríanse demasiado rápido, de acordo? E a idea é bailar un pouquiño o allo nese aceite e deste xeito que quede impregnado deste aroma a allo. Isto, pois, a cantidade de allo vai un pouco o gusto. A min o toque a allo que lle queda a esta veluté encántame. Entón, temos que ter moito cuidado co tema da temperatura. Eu tiña a tope e agora o que acabo de facer é baixala a lume medio. Eu recomendo vos ter sempre aceite frío a man. No caso de que vexamos que tiñamos o aceite demasiado quente e o allo empeza a querer coller algo de cor, botámoslle unha culleriña de aceite frío e desta maneira paramos o dourado. Entón, temos por aquí a fariña. Sabedes que, sustituindo unha graxa por outra, estamos a falar dun rux tamén, a mistura dunha graxa máis fariña. No caso de bechamel, manteiga fariña, no caso desta veluté de allo, aceite con allo máis fariña. Secamos ben a culler e, cando vexamos que o allo está ao punto, eu intento deixalo un puntiño menos de dourado, porque vai seguir cociñando cando fagamos o rux coa fariña. Entón, é importante deixalo neste puntiño. E xa vos digo, o lume, a partir deste momento, lento. Xa sabedes que as proporcións, sempre vos digo que a partes iguais graxa e fariña, independientemente da graxa que estemos a usar, e xa enseguida vai empezar a coller textura e témola que traballar uns minutiños para que a fariña non sexa indixesta. O que farei, xa sabedes que hai que engadir os líquidos quentes, o que farei é xa ir engadindo o caldo de polo unha vez que o rux este rematado. Xa sabedes que o temos que deixar cocer un pouquiño hasta que el mismo se quera empezar a separar da tixola. O que vamos facer coas peitugas, que por decía antes que non as íbamos facer da mesma maneira, é marcalas a grella para pois, ter dous tipos de coccións ou dous texturas diferentes dentro do mesmo polo, de acordo? Isto prácticamente xa o temos, e o que fago sempre a estas velutés é engadirlle un pouco de perexil, pero sempre ao final. Entón vou adiantar un poquinho de traballo e vou noter xa picado. Tentamos coller as folliñas, a boliña clásica e a picar.
verdad é que con estes coitelos dá gusto cortar. Temolo listo, vou coller un platiño e xa o reservamos aquí. Vedes que o rux realmente non se comporta do mismo xeito de que si se fixera con manteiga, fai un pouquiño máis de espuma, pero o proceso é exactamente o mismo. E o tempo de cocción, pois, debería polo menos pasar os 5 minutos. Fixadervos o que vos comentaba do allo. Se eu o deixara moito máis dourado ao principio, o que iba a pasar é que neste momento estaría xa completamente tostado. Eu antes de botar a fariña, se vos fixastedes, estaba prácticamente blanco. Estaba cociñado, pero branco. E se vos fixader, vai collendo cor. Por eso, precisamente, o ideal é deixalo un puntiño antes para que, mentre se vai facendo o rux, o allo colla o seu ton final sin chegar a ser tostado, que xa sabedes que o allo amarga bastante unha vez que se pasa. Teño por aquí tamén como guarnición que ya vamos a poñer, como xa temos moitas veces blanqueado verduras, pois aí quitedes unhas cenorias baby, unhas florciñas de brécol que utilizaremos despois po empratado final. Podedlas cocer ao vapor, mergulladas en auga, es un pouco a vosa voluntad, de acordo? Entonces, mentres terminamos de facer o rux, simplemente lle faltaría cocer un par de minutiños, empezar a engadir o caldo hasta conseguir a textura que nos queremos. Vamos a facer un pequeno impasse, preparamos un dos nosos tragos, misturado, non axitado. O trago de hoxe chámase Saratoga e, como vedes, ímolo preparar en vaso misturador. Por que? Porque leva un componente que lle engade carbónico. Sabedes que o carbónico nunca podería ir a unha cocteleira nin a un vaso americano, entón teríamos dúas maneiras, ou facelo en vaso misturador ou directamente na copa, como xa temos feito. Ben, as proporcións serían as seguintes. Imos botar dúas culleradas de zume de limón e unha cullerada de azúcar glasé. Aproximadamente. Ben, entonces agora o que lle vamos a engadir é a botella completa de ginger ale. Xa sabedes que coa culleriña imperial o que facemos é enfriar, do mesmo xeito que enfriamos unha cocteleira, e aquí temos que chegar a notar o frío nas xemas dos dedos, de acordo? Que era o que nos diría, pois, que o cóctel está no seu punto. Utilizamos azúcar glasé neste caso porque ten moita máis fácil mistura, xa temos comentado noutras ocasións. Neste caso, ímolo servir na copa de cóctel. Sabedes que todos os que preparamos en vaso misturador, pois, son moitísimo máis finos e limpos cos de cocteleira, que son máis cremosos e, polo xeral, un punto espumosos. Aí temos o noso trago de hoxe. Saratoga. Sabedes que temos o rux xa finiño, xa no seu punto, vamos a empezar a engadir o caldo nun momentiño, pero antes imos coller a grela para facer a peituga, que vos comentei que íbamos a presentar no prato dúas cocións diferentes, peituga a grella e o polo frito, que está en adobo, que se vos fixades xa vai collendo unha cor pola parte da pel tremenda, e aparte ten un recendo moi, moi bo. Ben, entonces vamos a salpimentar a peituga, o primeiro, vamos a facer a siguienteira. O que lle vou quitar é o solombo, que é esta peciña, que ven por este lado, para que quede a peituga deste xeito. Entón, sal e pementa, sal polos dous lados e pementa de muiño, e, como xa vos teño dito en outras ocasións, a graxa no xénero, en vez de na tixola, ou neste caso na grella, de acordo? Entón, gotiña de aceite, que se inviva ben. Eso é. Damoslle lume e, cando este un poquinho quente, xa botamos a peituga. Entón, temos aquí o rux a lume medio e imos empezar a engadirlle o caldo. Entón, precisamos un coador e un cullerón para pasar o caldo ben finiño, para que non vaya ningún resto de verdura nin de suciedades que pode xerar o polo, etc. Damoslle engadindo, se vemos que non empeza a ferver o momento, subimoslle un pouco. E xa vedes, xa vades ver que a textura é moi similar á de bexamel. Realmente, pois, o que fai é a fariña fai que o líquido vaya engordando. Nos vamos controlando a temperatura e a textura. Xa vedes que enseguida colle textura. Unha vez que vos empece
a quedar cremosa, baixade o lume, porque isto chisporrotea bastante, pois son unhas quemaduras un pouquiño serias, as deste tipo de cremas, teñen moita temperatura. Isto xa ten a temperatura suficiente para comezar a marcar a carne. Sabedes que xa empeza a chisporrotear, enseguida colle a temperatura que lle falta, e esta crema témola prácticamente lista. Fixadevos que realmente parecido a unha bexamel. O engadir yo caldo en quente, sabedes que non aparece ningún tipo de grumo. E o alliño sigue nos quedando por aí, con ese color douradiño e ese toque que lle dá hiper saboroso. Eu coido que cunha gotiña máis estamos listos. Lógicamente, o que vamos a facer tamén é rectificala de sal. Máis ben que rectificala de sal, salala. Non lle botamos sal aínda en ningún momento. Salamos un pouco, neste caso non llevo a botar a pementa, xa que xa foi no polo A e no polo B. Vamos a ver como temos esta feituguiña. Xa está, imos deixar un pouquinho máis a que colla máis color. E isto xa o temos, recordai que cortamos antes unha herbiña fresca, neste caso foi o perexil. Xa fora do lume e xa coa cociña apagada e cando xa vamos a incorporar, para que non perda nada de cor. Esta serva sempre ao final das salsas, pois danlle ese frescor. Aparte, pois, o perexil hiperreconocible, un sabor hiperreconocible por todos, e que o polo vaille de maravilla. Este caldiño xa sabedes que podemos aproveitar para sin fin de elaboracións, o sea que do polo ao final aproveitamos todo. Ben, simplemente nos restaría dourar polas dúas caras esta peituga, baixarlle un pouco o lume para que se acabe de cociñar por dentro e teríamos listo. Vamos a fazer un pequeno impasse, vamos a cultivarnos nesas cousiñas pequenas, consellos que bordamos de protocolo, o dicionario de boas maneiras. O pan na mesa, instruccións para comelo. Ben, o primeiro que vos hai de decir é que o pan solo se come co resto de ingredientes. É dicir, inda que estés a morrer de fame, se ainda non te trouxeron o primeiro plato, non se debe comer o pan. Deste mesmo xeito, aínda que o servizo sea lento e haxa moita diferencia de tempo entre o primeiro e o segundo plato, tampouco se debe comer o pan polo medio. Repito que o pan sempre é para acompañar os alimentos. Por outra banda, decirvos tamén que non está ben visto facer excavacións arqueolóxicas co pan. É dicir, o pan vaise comendo a nácor, nin se fura, nin se utiliza a miga. De paso que teño amiga na mão, decirvos que tampouco é momento para facer figuriñas, deixade o vosso lado artístico aparte, porque agora o que estamos é a comer. Ben, outra cousiña, tema manteiga. Cando temos un servizo de manteiga, como este é o caso, o que debemos facer, o que realmente está ben visto por protocolo e o ideal, é simplemente utilizar a manteiga que vamos a consumir nun bocado. É dicir, preparar solo un anaco, non coller un cachazo de pan, expandir aí a manteiga e ilo comendo a bocados. Recordai sempre solo o anaco que vamos a levar a boca. Por outra banda, e isto é un tema curioso, por moito que vos anai diga que non, é de mal gusto o seguinte xesto: utilizar un anaco de pan para arrexuntar a comida. Para iso está o coitelo. E tamén, se estamos a dicir que isto é de mal gusto, pois lóxicamente tamén é de mal gusto arrebañar o pan, o prato co pan, por moito que che este a gustar a comida. Imos a proceder xa co empratado. Xa vedes que temos a peituga xa marcadiña polos dous lados, vale, ben cocinadiña. E xa vos digo, por un lado a peituga, por outro lado o polo que teñamos marinando coa soia e tal, a nosa salsa velouté e as verduriñas blanqueadas. Ben, vamos a darlle unhos cortes a peituga. Vamos a utilizar, pois, estes tres filetiños. Vou por o prato para a presentación final, que vai ser este. Vale. Entón, por un lado, colocaremos a peituguiña fileteada. Sabedes que a min gustame facer as peitugas, en vez de escalopalas en dous ou tres filetes, facela enteira, non que quede cruda, lóxicamente, pero sí que quede con ese toque xugoso, de acordo? Entón, por un lado, temos a peituga, por outro lado, vamos a utilizar un destes tanquiños que llevamos a facer esta incisión para que aguante de pé.
Aí o temos, perfecto. Non queres? Se non queres de pebas, deitao. Vale. Temos agora a nosa veluté, vamos facer. E eu penso que a lixeirala cunha gotiña de caldo. Como xa vos dixen, cando enfría un pouquiño, sin chegar a estar completamente fría, pero cando se pon un pouco morna, tende a coller un pouco máis de densidade. Entonces, o que facemos é botarlle unha gotiña de líquido e esperar que se volva a lixeirar. É cuestión de segundos, eh? Vale, témola perfectamente lista. Temos que procurar que leve tamén algún alliño, que lle a gracia do prato. E tampouco napedes completamente o polo, non? Pois parte con salsa e parte sin ela, para que tamén se vexa o dourado, a cor que colle coa salsa de soya, etc, etc. Entón, simplemente, o que me resta aquí é colocarlle as verduriñas. Vamos a limpar un pouco a taboa. E o coitelo. Perfecto. Entón, pois mirade, teño aquí, por exemplo, unha zanahoria baby, que ya podemos poñer de pé. Outro rabiño por aquí e pois unha flor de brécol, daquelas que habíamos feito o vapor. Vale, ocórreseme botarlle tamén unha gotiña desta salsa do adobo que fixemos para rematalo. Xa pode ir fora do lume. Perfecto, lle vai dar un toque de sabor final, aparte co perexil e con todos estes temas. Queda perfecto. Bueno, e quítetes o noso prato de hoxe. Polo con salsa de soya e veluté de allos. Ben, Darío, xa tes a túa receita personalizada. Espero que a fagas na casa, igual que tú, o resto dos nosos amigos. Xa sabedes, precisamos desafíos. Enviádenos o noso teléfono electrónico. Vémonos no próximo programa e ata a próxima.